O casco histórico de Combarro prepárase para acoller a visita de centos de turistas durante a tempada estival. Co obxectivo de evitar posibles rebrotes e garantir a seguridade de toda a cidadanía, o Concello de Poio anunciou hoxe unha serie de medidas anti-Covid. Ademais do uso obrigatorio da máscara, o Goberno municipal recomenda que se usen as rúas nunha única dirección, seguindo, polo tanto, o sentido marcado nesta liña azul. As dúas entradas estarían situadas na Praza da Chousa. Concretamente, nos seguimos un pouco pois, o que ven sendo sempre o sentido de entrada a Vila de Combarro, que sempre é polas escaleiras. Entonces, ali vai a estar... vamos a ter un panel, pero tamén temos que pensar que todas aquelas persoas que teñen mobilidade reducida non poden acceder polas escaleiras, entonces teñen que acceder por outro lado da praza. Daí a importancia que, tanto nunha entrada como na outra, teñamos todo o que é as normas e itinerarios. Que facemos con isto? Bueno, pois evitar os cruces entre as persoas, porque, bueno, xa non podemos, de alguna maneira, garantir a distancia de seguridade baixo ningún concepto, entonces o que facemos é pois ter unha recomendación de sentidos únicos, tanto de entrada como de saída. Outra das medidas que o Goberno municipal implantará no casco histórico de Combarro afecta directamente aos comerciantes. Este verán non veremos esta imaxe na que os establecementos utilizan as rúas para expoñer parte dos seus produtos. O que leva o de pôr o produto fora que empezase pondo pois un pequeno reclamo e acabas enchendo a fachada pensando que así eres máis visible que o veciño, que o teu competidor, non? Non se trata de eliminar completamente a exposición fora. Pasa que baixo unhas normas que sean adecuadas e para todos iguais. Co obxectivo de mostrar aos turistas que Poio é un lugar seguro, o Goberno municipal repartirá entre os comerciantes que cumpran as medidas un distintivo como este. Queremos facer dúas cousas. Primeiro, facer fincapé no que vai a ser a seguridade este verán en Combarro. Segundo, agradecer toda a implicación que tivo tanto os comerciantes como o hosteleiro do casco histórico, porque, bueno, sabemos que non é unha época boa para eles, porque igual que o resto da hostelería do Concello veñen de estar 3 meses parados, ao igual que o comercio, e, bueno, sabemos que a maiores isto iba a ser un prexuicio para eles. Con estas medidas, o Concello de Poio pretende que Combarro siga estando presente no mapa dos atractivos turísticos de Galicia.